O comandante-geral PNTL, comisario Faustino da Costa, usou a tu hotu-hotu en proceso de investigación relaciona a hoa información nebe membro Parlamentu Parlamento Levanta e a plenaria, catac, desconfía en membro PNTL balón ameaza conselero máximo partido cunto, J. Naimori Bucar. Faustino, atéten, aboatou tu entregaba proceso de investigación nun nebel identifica lolos, catac, emane, membro Pentel ou lae. Ben, agora, a información, hotu-hotu, eta sempre adiáne, kata ke informasi awak ni diskonfian membros pentel rumah awak sa. Mereka yang sa komen dira lah, jangan depende. Mereka proses awak mesti tahu serakir nene pentel dunia kalah tambah. kata karya tidak bawa dunia ni bawa mas matrikula lah iha. Oh tu, emak tahu maskerah nene. Nene, embalu mai follow kata La sta máslama sta ninja, mai ve na fátenseda. e taméne a Camera de vigilancia, e faten e veita compa e ha orienta no comando municipiopilia e aha investigaá nacional para continu o processo, investigar investiga caso. Né? Antes nemos ministro de Defesa no interior Filomeno Paixão, Husu ona a tu halo investigação baazu ne. mas Kenune nun etu informação ne be simu via teleponi husi segurança fundador partido kunto ne deklara katak durante ne laia ema ruma mak amiasa naimori Jimmy Fernandes, Clementino Maya, GMN.